Ben, imos un pouco retrasados, pero hai agora un espazo para o debate. Así que pídolle aos, as persoas que interviñeron antes que veñan para aquí, ao público que pense en preguntas cortiñas para facer, para intentar non alongar o atraso que levamos. E o que vai a facer algunha pregunta, que diga o seu nome antes de facela, porfa. Dúas moi cortas. O meu nome, Manuel Viñas, dúas moi cortas. O grupo que presentou a IA, puxéxeles, é unha pregunta, non? Celtia con C, por se houbera que rexelo para non ter problemas co grupo Farmamar, ou hai outro motivo? A Anxos, enhoraboa, chamame a atención do vídeo, outra vez que fixeches, o tema en Pontedeume de Uzo, ¿sí? Notas, dixéramos, certa fragmentación entre os rapaces, é dicir, non hai un discurso que lles chega unánime como había 30 ou 40 anos, en dos medios de comunicación eran moi os que había, ¿sí? Agora está moi dividido. Notas iso tamén no que a elección dos nomes, no que as competencias lingüísticas, etc.? Bueno, pois, canto o tema de Celtia con C contra Celtia con Z, pensamos máis ben en manter e reforzar a conexión ideolóxica, no, e simbólica, mítica de Celtia e os celtas, e tamén as normas propias da ortografía da lingua galega. De feito, eu persoalmente só entereime de que Celtia con Z probablemente debía a súa popularidade ao tema que dicías moito, moito despois. A ver, como era a pregunta? Se notabas certa fragmentación, no que era a recepción de, digamos, impulsos, dixéramos, lingüísticos, incluso na lección dos animais, en función da fragmentación que teníamos, a veces me dicino que non xeran Pontedeume en Ávila, imos dicir, media, no en Galicia, pero eu imagino que haberá xente de diversos estratos sociais ou sometidos a diversos tipos de familias en este tipo de cousas ou incluso de medios de comunicación os que acceden agora, que non é Televisión Española a cadena ser como era aí 30 anos ou 40, son cousas moi, moi específicas, se notas tamén iso. A ver, eu noto un cambio enorme no na competencia lingüística dos alumnos e alumnas e tamén no mesmo no imaginario que eles comparten, xa tan diferente non só o imaginario no que eu me criei, sino o imaginario no que se criaron os meus fillos. É dicir, a min que un alumno que é veciño meu, ademais, me pregunte que é unha berza, non sei como interpretalo, é dicir, son nenos tan desconectados da realidade ou da realidade que eu pensaba que era a realidade, que explícome, non? A ver, pensemos, a educación dos nenos agora está fundamentalmente en mans da institución escolar, cada vez desde que nacen prácticamente.
a institución escolar como unha máquina de desgaleguización, isto é así. Despois da escola, os nenos continúan en institucións escolares, que son todo o mundo das extraescolares, pero, bueno, sigue sendo escola con monitores, fan deporte en castelán, a maioría. Iso tamén é o tema dos monitores de deportes e de extraescolares, tamén é un factor de desgaleguización impresionante, que teñen moita autoridade sobre os rapaces, porque no que les pensan, de alguna maneira, que se poden realizar, que poden brillar. Entón, aí volcan toda a súa enerxía. Non? Todos os nenos soñan con ser Messi. Agora será con ser outro xogador. Messi xa está un poquinho pasado, creo. Non? Non sei moito de fútbol, pero queren, as nenas queren ser guapísimas, elegantísimas, todos estes modelos son modelos sociais, o baile, o deporte, o non sei que, o non sei canto, todo ese mundo que ven despois da escola é que tamén está en castelán, e aínda máis que a escola, porque son, bueno, en xeral, é xente que non quero dicir tonterías nin generalizar, pero o caso é que non estamos proxectando o noso importantísimo e riquísimo imaginario colectivo autóctono dándolle novas formas neste mundo contemporáneo. De acordo? E si cando os meus nenos eran pequenos había series que lles gustaban moitísimo, había unha programación en galego que lles encantaba, non? Porque, a ver, Shin-chan eran uns debuxiños xaponeses, pero estaban tan ben traducidos, estaban tan ben dobrados, que era o imaginario galego, que era así, con todos os peros que iramos poñer. Pero os nenos e as familias dos nenos víanse reflectidos nesto. O a programación do Xabarín, vale? Moitos nenos sentíanse parte deso, desa cultura infantil, desa cultura audiovisual, que os facía sentirse ben por uns minutos despois da escola. Eu agora non sei se os nenos teñen tempo a ver algún programa bon para nenos despois da escola. A miña impresión de que é que teñen unha xenda tan petada, non? Hai un horror nas axendas dos nenos, o vacío, a que sempre teñen que estar facendo cousas, sempre teñen que estar aprendendo algo, que non lles chegan os días. É un absoluto agobio. É que xa non... Un neno na escola, cando lles contas un conto, queda en éxtase, porque ninguén lles conta contos. A min dimo, xa, esa única que nos conta contos, eu, pois que pena. Vale, porque a miña avoa era case analfabeta, pero contábame contos. Entendedes? Entón, todo isto estáse diluindo. Estáse diluindo creando unha capa aí moi superficial de cultura pseudo-anglosaxona, porque tampouco está ben enraizada. Eso é o que vexo eu. E, bueno, o da lingua é... Eso, que me pregunte un veciño meu, meu Deus, de Cabanas, que coñezo os pais, coñezo os avós. Anxos, que é unha berza? Eu, non pode ser. Eu, mira, non che vou contestar. Falle esa pregunta a tua nai e dille da miña parte. Que faga algo, por favor. Porque si ten un fillo que non sabe o que é unha berza, que algo está fallando, ou non. Digo eu, non sei, Luz Méndez, quería facerlle unha pregunta breve a Xurxo. Vemos que os nomes dos animais son unha decisión persoal de cada... vimos que na inteligencia artificial máis ou menos buscaba un repertorio e logo había unha votación.
Creo que hai outras maneiras de nomear na ciencia. Eu estou pensando, por exemplo, nos furacáns todos estes que nos chegan en forma de, ahora chamanlle dinas, como debía ser en galego, porque é illada, non é aislada. Hai organismos que se dedican a poñer nomes? Ostras. Dana, antes de respostarlle. Depresión aislada de niveis altos. É moi interesante o de Dana, porque sustitúe a gota fría para que non houvese... porque gota fría era así como bastante vago. E Dana é un acrónimo que, ao mesmo tempo, é unha homenaxe a un meteorólogo do Servicio de Meteoroloxía Estatal que se apelilaba Dana. É moi interesante eso. Entón, fixeron aí cuadrar a historia. E se hai organismos, depende do campo. Por exemplo, en astronomía, no, era un sin dios. Cando vos puxen, por exemplo, os distintos nomes que ten a estrela Sirius, que poñía como 10 ou 12 máis, aí non había ningún tipo de organización. E agora, a Organización Astronómica Internacional, pois sí, decidiu que hai que poñer unha orde. De respecto aos nomes científicos, realmente non se precisa ningún organismo porque é unha tradición que está tan asentada que xa se asume que é así. De tal xeito que unha persoa cando ou un grupo de investigación cando describe unha especie nova, viva ou pseudoviva dun virus, ten que utilizar a nomenclatura binomial, senón ninguén lle vai a facer caso, non? Ou non se acepta como válido. Pero claro, estos son nomes comuns. E respecto aos nomes propios, eu penso que precisamente pola propia natureza dos nomes propios é moi complicado que eso exista unha nomenclatura, non? Bueno, unha nomenclatura, un organismo que regule eso. E precisamente, pero mira, agora sí que se me... Comentaba que en xenética e en proteínas os nomes son como moi tolos algúns deles, non? Puxemos o exemplo do xen Rastas ou da proteína picachurina. Pois, dase a circunstancia de que existe a posibilidade de que xenes que afecten aos seres humanos, cando as persoas están contándolle ás pacientes a causa dunha enfermidade que se está relacionada con este xen, que dé lugar a que as persoas pacientes sintan como que se está tratando o seu tema con frivolidade. Imaginade unha enfermidade causada polo xen Rastas, que vas ti ao médico e que tes Rastas. E é unha enfermidade terrorífica, non? Estou inventando, non? É que a persoa que está, non? A médica dice, bueno, pues vostede o que ten realmente todos estes problemas débense a que ten o xen Rastas mal. Entón, e iso é un dato curioso. Ben, pois neste campo da xenética e da proteinómica, sí que non se aceptan agora nomes que se consideren demasiado frívolos. Pero é tamén unha decisión dun organismo moi concreto. En resumen, a túa pregunta, non hai ningún tipo de organismo ou de regulamento. Claro, eso vai se decidindo por distintos campos. O que sí que se mantén, e isto sigue sendo moi interesante, é que para poñerlle nome de especie a calquer ser vivo, aí sempre se lle puxo calquera cousa e nunca se bloqueou, se negou ningún nome. Vale, hola, como alto soa. Son Inés e quería preguntar que por que a voz artificial se entrenou unha muller, se quere loitar contra os estereotipos de xénero e así. Se foi unha decisión que tomastes vos, que se tomou dentro do equipo, ou se non había informantes masculinos? Bueno, empezouse por aí, agora mesmo xa temos unha voz masculina, o que pasa é que esa voz masculina aínda non está
non está adestrada, digamos que está gravada, estamos nese proceso. Empezouse por aí. Hai que ter en conta que, claro, o que nos estamos facendo non son asistentes, non son as aplicacións finais. É como o modelo de voz que despois se pode utilizar para distintas aplicacións. E o problema dos nesgos está, sobre todo, nos asistentes e o feito de que un asistente por defecto se considere que debe ser unha voz feminina. Pero, claro, o nesgo non está na creación da voz feminina, porque temos que crear voces femininas igual que masculinas. Pero non, non houve ninguna razón. Empezamos por aí, pois, como podíamos empezar pola masculina, penso eu, vaya. E despois tamén se traballa en voces. Actualmente estáse traballando en voces infantís, por exemplo, tamén, porque temos que pensar que moitas veces estas utilizanse en aplicacións, por exemplo, persoas que perden a voz, dificultades, non? Xente que a perde de maneira accidental ou por enfermidade ou pola razón que sexa. Entón, claro, as voces disponibles que había eran voces adultas, e cando isto lle pasa a un neno, pois é tamén moi traumático que non poida utilizar unha voz, non, máis acorde coa súa, co seu estado. Estase traballando tamén moito nas voces neutras, non marcada por sexo, pois para, non, para que haxa tamén esa opción, pero non, non houbo. Ola, eu son Beatriz Fondán, son nomeadora, teño unha empresa de creación de nomes para marcas comerciais que se chama Sera por Nombres. Quería felicitar antes de nada pois a Academia por esta actividade, especificamente a Xurxo, porque foi moi inspiradora, non, a túa intervención. Para min abrichesme pois esos mundos nos que pesquisamos sempre nomes para poder nomear produtos, servicios. Ocúrreseme a reflexión de que tanto, bueno, Alexa, por exemplo, ¿no?, que como a máis coñecida, é unha marca tamén, é un nome, unha marca que si precisa dun rexistro e que, por tanto, atende a outras particularidades do que un mercado, ¿no?, que se ten que insertar dentro dese mercado. Entón, a miña pregunta é ata que punto o feito de saber si esa marca ou si ese nome podría chegar a convertirse nunha marca e, por tanto, protexela e todo o que eso significa a nivel de que poida ter unha sostenibilidade, non? Tamén, si foi un parámetro, igual que o feito de ter o dominio disponible, non? Si foi un parámetro de decisión, decir, bueno, pois esta palabra podemos convertila nunha marca na clase NIZA correspondente, a que sexa, non? Ao igual que as outras marcas sí que estarán registradas, non? Un pouco esa sería por aí a pregunta. Moitas grazas. Sí, efectivamente, esa é a diferencia principal, non? Que, claro, cando ti falas con Siri, hai unha voz e hai un servizo. E claro, aí o que máis pesa efectivamente é a cuestión da marca, porque é un produto. En cambio, cando estamos falando da voz, estamos falando de algo que aínda non é un produto. Outra cousa é que despois ese modelo o integres nalgúnha aplicación. Entonces aí están digamos, os enfoques moi diferentes no nomeado. Eses asistentes, bueno, puxemos o caso de asistentes, porque son os que habitualmente teñen nomes. Outras aplicacións non teñen nomes, teñen unha denominación da aplicación, eu que sei. Hai un sistema relacionado co que comentábamos antes, hai un sistema de personalización de voces, bueno, incluso de doazón de voz para persoas que quedaron sin voz, non? Entón, ti podes entrar nesa aplicación, podes doar a túa voz para que despois, a partir de aí, se cree unha voz artificial para alguén que non a teña. Ou incluso, antes de perdela, nos temos un caso en galego, antes de perder a voz, gravala e despois... claro, este tipo de aplicacións non teñen nome. Son os asistentes os que teñen nome, porque che están... Non só che prestan un servizo igual que os outros, sino que te comunicas. E tes unha comunicación. Pero é un produto. É un produto que, de alguma maneira, ti compras.
non é, entón, sí, efectivamente, son, teñen que ser singulares, e tens que registrar, non, teñen que ser, non se poden confundir, claro, Sabela, quen é Sabela? Non? Pero Cortana, todos temos que saber quen é Cortana, entonces sí, efectivamente, vai por aí, non sei se queres engadir algo. Unha cousa, que pode darse o fenómeno inverso, que un nome que empezou con un nome de asistente pode popularizarse e despois ser moito máis frecuente como nome de persoa. É o que lle pasa a Alexa, por exemplo. Hoxe, en Estados Unidos, o nome Alexa ten unha tendencia ascendente impresionante. Bueno, polo menos ativo o mellor. Neste momento xa lle pasou a moda. Pero sí.